Creo que son. Bueno, asuntos da convocatoria. Aprobación das actas das sesións anteriores do 30 de 9 de 2024 e do 18 do 11 de 2024. Decir que, bueno, nas actas hai un error, sin máis, que non sei se estes conta Adriana Álvarez, voceira do BNG, entendemos que non é correcto, para que se subsane na acta e quede reflexado. Polo demais, non sei se hai unha cousa que decir. Pois votamos. Votos a favor? Unanimidade. Segundo punto, aprobación provisional se procede do orzamento municipal do exercicio 2025. Espera, perdón, teníamos dos actas para aprobar. Las acabamos de aprobar. Ah, las dos juntas. Sí. Vale. Juntas. Pensé que se había aprobado una sola. No. Vale. En principio las dos. Perdón. Nada. Bueno, como decía, vamos ahora a tratar, se procede o orzamento municipal para o ano 2025. Seguimos co compromiso deste Concello, co cal, unha vez que collemos dito goberno, nos comprometemos a aprobar os orzamentos sempre para o seguinte exercicio e nesa liña de traballo nos seguimos mantendo. Os orzamentos municipais deste Concello configúranse como a previsión dos gastos e a estimación dos ingresos previstos para cubrir eses gastos. Trátase, como fóramos do ano pasado, uns orzamentos baseados na austeridade e no control do gasto público, a procura da eficiencia e eficacia na xestión municipal. Ademais, reflectan un compromiso coa estabilidade orzamentaria e, a ser posible, coa sustentabilidade financiera e o límite de gasto non financiero da administración local. Como puderon ver en toda a documentación que conleva este expediente, tamén dicir que é un expediente que ten moita documentación para facelos, como puderon ver, hai un incremento en dito presuposto. O ano pasado, no exercicio no que estamos, no orzamento 2024, foi 1.599.605,85 e para o orzamento 2025 vai a ser 1.683.173,85. Vale. Ditos orzamentos configúranse por 4 áreas de gasto. En principio, área de gasto 1, servicios públicos básicos, área de gasto 2, protección e promoción social, área de gasto 3, empresas públicos de carácter preferente e área de gasto 9, actuación de carácter xeral. Como poden ver aí, serían en 4 capítulos. O primer capítulo sería en gasto de persoal, incrementando unha suba, pasaríamos a 411.754,40. Sería un 24,46% do total do orzamento. En gastos correntes e bens e servicios hai un incremento con respecto ao 2024, para este ano sería 801.441,85, isto reflectiría no orzamento un 47,61%. En transferencias correntes a outras administracións, disminuímos, sería un 312.977,60, reflectiría un 18,59% do orzamento. E en operacións de capital, que serían as obras, 143.000 no ano pasado, aumentando para este ano a 157.000. Isto sería un 9,33% do orzamento total. Con respecto ao gasto do persoal, existe unha correlación entre os créditos do capítulo 1 ao gasto do persoal, incluindo no orzamento no anexo do mesmo. Para este exercicio económico, sendo 411.754,40, experimentando un incremento, como ben dixen, no exercicio anterior de 7.223,52, contemplase unha suba retributiva do 2,5 en relación aos conceptos retributivos do ano 2024 para todos os traballadores. Das plazas previstas no orzamento atópanse ocupadas, ben por indefinidos ou ben por interinos, as seguintes: unha administrativa, 2 auxiliares administrativos e un chofer desbrozadora. Atópase vacantes a de operario de servicios múltiples, que é unha plaza que pretendemos cubrir
agora no ano 2025, a poder ser nos primeiros meses, mediante un contrato de interinidade. E a praza de educadora familiar, estando vacante, en excedencia por estar en servicios especiais. Pero tamén a intención é cubrila a partir do segundo semestre. É a praza da secretaria interventora, que está coberta por acumulación, autorizada pola Dirección Xeral da Administración Local, cunha dedicación do 30%, e dúas prazas de auxiliar da axuda a domicilio, que actualmente o servicio está externalizado. Contémplase crédito para cubrir os gastos retributivos que van a resultar de ditas plazas e para axustar esa consignación ao resultado desas liquidacións onde se executaba o 100%, sendo o mesmo disposto ao largo dos exercicios a través da transferencia de crédito. Fixouse unha contención de previsión de gasto, así dado que a praza está sin cubrir e as retribucións da praza de secretaria se contempla sin trienios. Entón, se minora a estimación da productividade tamén de 20.000 euros pasamos a 10.000, xa que nos anos anteriores non se gastou o 10% previsto a través da productividade que se contempla no traballo a maiores que fai o persoal deste Concello, o cal seguimos concedendo esas productividades en aras de que a xente cando traballa ten que cobrar. Se consiguen en anos anteriores a gratificación de 1.800 correspondentes ao xulgado de paz, que está desempeñado a auxiliar administrativa, e tamén os previsibles finiquitos dos contratos laborais temporais como os membros das brigadas de incendios, os cales, en principio, a través das subvencións, seguiremos para o ano 2025, en principio vamos a seguir, e a prol no caso de vir a subvención de ditos servicios. Non se consigna crédito inicial no orzamento para estes servicios, xa que se generarán sempre mediante modificación orzamentaria cando sexan concedidos os mesmos. As medidas de axuste descritas permiten conseguir unha consignación orzamentaria para a contratación por circunstancias de produción, co cal temos previsto para 2 POs ao 75% nunha xornada durante 6 meses. Dita brigada foi atendida o ano pasado, ca consignación e co presupuesto que tiñamos para os servicios múltiples e ao non haber sido contratado, foi adicada a estas contratacións, que foran 3 personas, 5 meses durante o 75%. Como se indica no anexo personal, contémplase a praza de algúns auxiliares, pero é un servicio prestado de xestión indirecta e cuyos importes sempre se transfiren ao capítulo 2 para incrementar o crédito da aplicación orzamentaria 231.227. Servicios sociais traballadores realizados por empresas e profesionais, como ben saben, o servicio de axuda a domicilio está externalizado. Contémplase, como dixen anteriormente, do mesmo xeito estímase transferir a atribución da educadora familiar correspondente ao primer semestre. Contémplase no capítulo 1 o gasto técnico municipal na categoría de laboral temporal ao ser recoñecida a súa condición de persoal do Concello por unha sentencia xudicial do ano 2023. Consígnanse as retribucións de alcaldía, atendendo o acordo do Pleno, e o gasto do persoal se resume a órganos de goberno, retribucións e seguridade social, 49.353,75, persoal funcionario, 1.370.000, non vexo nada, 103.875,16, persoal laboral 165.962,38, coste de seguridade social e funcionarios laborais 80.313,10, entendo, productividade 10.000 e previsión de finiquitos 2.250. O capítulo 2 é gastos en bens, servicios e transferencias correntes. Como dixen, a área de gasto, servicios públicos, aí ben desglosado. E, bueno, entendo que ya temos aquí. Non sei se queréis que vos faga o resumen ou xa o lestes todo para non... Vale, bueno, pues simplemente este ano ascende a 801.444,85, que supón un incremento de 91.866,88 e representa o 47,61 do gasto orzamento municipal. Este incremento obedece que, aínda que seguimos facendo unha política de contención do gasto, o Servicio de Axuda no Fogar para o ano seguinte temos que sacar unha nova licitación debido a que temos esta prorrogada, pero, ainda así, como se aprobou nun pleno anterior, pois incrementouse-nos agora, unha vez que o ano pasado o contrato había xa caducado. Para este ano temos previsto sacar a licitación, pero é verdade que estamos esperando por outros concellos, que estamos todos na mesma situación, para unha vez que se saca, pois, poder facer a mesma licitación todos os concellos
e, pois, sacar o mesmo precio, en principio, todos. Nos entendemos que para o ano que ven facemos unha previsión, pasamos, no ano 2024 nos estamos pagando ahora 19 euros a hora do servicio de axuda a domicilio para os dependentes e o básico a 17,77. Pasando respectivamente a 21 euros hora para a dependencia e a 19,55 para a básica, como precios para a nova licitación. Todo isto sempre cando este acorde ao informe sometido aos informes xurídicos do Concello ou, bueno, os asesores poden decir que eses precios encaixarían. Co cal houve un incremento nesa partida prevista para este ano. A baixada nos servicios públicos básicos, como dixen antes, tamén atendo ao aforro producido con distintos proveedores, xa que desde esta alcaldía se lles está pedindo presupostos e comparando para facer ese aforro, como foi o caso do suministro da enerxía eléctrica, que se cambiaron os contratos e notamos un aforro co cal deberemos seguir facendo. O total dos créditos orzamentarios consignados por operacións correntes son derivados do funcionamento dos servicios existentes cos que conta este Concello e poden considerarse máis ou menos suficientes para atender as obrigas exixibles á Corporación. O capítulo 4, as transferencias correntes, comprenden os créditos de aportacións que o Concello contrarresta aos axentes receptores e o destino das operacións correntes. Prevense créditos dun importe de 312.937,60 en 2025. Este capítulo experimenta unha disminución de casi 30.000, sendo un 18,59 do total do orzamento de gastos. Esta disminución, sin mermar os servicios, xa que se van a prestar os mesmos ou máis que no ano 2024. Obedece pola disminución a aportación deste Concello á Mancomunidade de Servicios en municipios de Verín, xa que no acordo plenario adoptado 30 de nove de 2024 acordouse declarar a baixa do Concello de Vilar de Baus no lixo que tiña a través da Mancomunidade de Verín e incorporarnos a adhesión ao novo convenio marco da Diputación Provincial a partir do 1 de xaneiro de 2025. Co cal, dito servicio, estábaselle pagando a Mancomunidade 82.126,36, tamén comprendendo as aportacións trimestrais e o canon a Sogama, e que a nova xestión do servicio o Concello non ten que facer frente ao mesmo, xa que a Diputación se fará cargo total da prestación e da recaudación. Así, a aportación á Mancomunidade de Municipios de Verín para o ano 2025, o ano pasado foi 184.000 euros, e para este ano se prevén 100.000, seguindo, pois, cos servicios que temos mancomunados, como son os servicios sociais ou o chofer tractorista. O aforro do servicio do lixo non ten un reflexo proporcional na disminución de gasto, debido a que, unha vez que reducimos eso, pero incrementáronse outros servicios, sempre abogando pola xente maior, a xente que necesita de ditos servicios, igual non é maior a palabra, é pola xente que necesita de ditos servicios, como é o servicio do centro de día, co cal había 2 usuarios, a razón de 2.500 por cada usuario está pagando este Concello, e pasamos a ter a día de hoxe as plazas todas cobertas, que eran 10, que foi a licitación que fixo o consorcio, e están todas cobertas. Pasando dita aportación municipal, que era por 2 usuarios 5.000 euros, pasamos, pois, para o ano 2025 a 25.000. Tamén o servicio de xantar na casa, pasando ao máximo de usuarios autorizados para 2025, que serían 10 usuarios a razón de 1,76 € por menú, cando este servicio comenzou no ano 2024, só había 6. A nosa idea é seguir aumentando ditos servicios en función das necesidades dos nosos veciños. Somos conscientes que para o centro de día, a día de hoxe, hai 4 persoas en lista de espera e estamos en negociacións co consorcio para poder, si fan un incremento desas plazas, xa que iso foi unha licitación e a día de hoxe todavía non está revisada. Pero quedei agora en xaneiro volver a falar con Perfecto, que é o xerente, para ver se podemos aumentar o centro de día, entendendo que é un dos servicios que actualmente a xente está demandando e, se está resolvendo. Tamén as transferencias ao consorcio polos servicios do xantar na casa ao centro de día, as plazas do Concello que temos reservadas na residencia de maiores, como todos ben saben, que temos 8, estimándose tamén o gasto dos 25.000 do centro de día, os 6.000 de xantar na casa, 146.000 das plazas da residencia. O importe total ao consorcio é de 177.700
727,60, que é un importe consignado neste orzamento. Como dixen antes, a mancomunidade serán 100.000 euros e as transferencias á Diputación Provincial polos servicios das analíticas das augas estimanse en 19.000 euros. Despois tamén recollemos as transferencias a familias, a institucións en ánimo de lucro ou as subvencións nominativas por un importe de 16.250 que atenden ao seguinte. A emerxencia social destinamos 2.000 euros, a festas e festeixos 6.750, para facer a actividade de Pazolandia 700 euros, o Magosto 500, os autobuses que lle axudamos ás mulleres da Asociación Rural con a cantidade 500, as axudas sociales 1.000 euros, a protección civil 1.000 euros, actividades deportivas que entraría o colexo, as actividades do colexo e para o equipo do fútbol en caso de que nos lo soliciten, serían 3.000, e para o entroido unha axuda de 800 euros. En relación ao orzamento do ano pasado, a Escola de Gaitas non está reflectida neste capítulo debido a que se entende como un gasto corrente do capítulo 2 por un importe de 3.600, co cal seguiremos ca Escola de Música, ca que conta este concello dende fai anos. Aumentan as axudas a actividades deportivas, comprendendo tanto, como dixo, o equipo de fútbol como as axudas aos cativos do colexio para o desenrodo das actividades extraescolares. E disminuye esa consignación de emerxencia social, xa que esa consignación pois está cuberta por outros programas tanto da Xunta de Galicia como da Diputación, polo cal facemos unha minoración da mesma. O Fondo de Contingencia recolle os créditos para atención ás necesidades imprevistas, inscripcionais, capítulo 6, que son as inversións reais, co cal paso a decir cales se recollen para este ano. Non, as inversións reais. Las teño aquí. Estas son, non? O plan 2 de investimentos, que sería a mellora e acontecemento de vías públicas, vanse a destinar 30.000 euros previstas do plan Cooperou da Diputación, ademais tamén do depósito de auga, un abastecemento de auga potable, que serían 48.000, e obras de mellora de saneamento 22.000. Facendo un total gastado do que nos dá a Diputación, o plan Cooperou, que para este ano serán 216.000, a previsión gastaríanse 100.000 euros. Despois, como fondos propios deste concello, os proxectos técnicos para facer ditas obras, a mellora de camiños do plan marco Agader, o acceso a parcelas, dos proxectos serían 12.000, da mellora para Agader serían 11.000, que ven a través dunha subvención da Xunta. Vamos a facer o peche da finca da residencia de maiores, entendendo que é unha necesidade e unha urxencia, de 22.000, e a aportación a outras subvencións de 12.000, o cal facendo os fondos propios de gasto para este concello 57.000. Isto total fai 157.000 o plan de investimentos para o ano 2025, incrementándose en 17.000 euros. O ano pasado foran 143.000, perdón. O ano pasado, para este ano, serán 157.000. Vale, entendendo que isto serían as bases, aí teñen ustedes todo por capítulos de ingresos e de gastos. Non sei se de onde nos ven os ingresos. Vale, ven ustedes que os ingresos venen nos dos impostos e das transferencias que nos dan o Estado, a Xunta, a Diputación, as diferentes administracións, e os gastos, pois, xa refletidos en todo o que les acabo de comentar. O cal, entendo que o capítulo de orzamento municipal para o exercicio 2025 queda explicado. Non sei se teñen... Non, preguntas, simplemente. Sí. No plan de investimentos, as obras que se van a facer cos fondos da Diputación, para onde van a ser? Porque o ano pasado estaban especificadas as obras. Entón, o de acondicionamento de vías públicas, que vías son as que tedes previsto? Vale, les comento o porqué non se especifican as obras como se fixo o ano pasado. O ano pasado tiñamos as memorias incluso feitas e demais, co cual xa se poderían executar. Este ano están adiantadas, xa temos máis ou menos a previsión, pero como me gusta que hasta que as cousas non están ben atadas, a veces lanzar algo que despois, por tema de orzamento, non se poidan encaixar, pero eu podo dicir unha previsión que nós xa temos valorada. Entón, serían
Nas melloras de aconectamento, a ver se as teño na cabeza porque non as traigo apuntadas, para as vías públicas serían asfaltos, riegos asfálticos. A primeira sería a segunda fase no pobo de Soutochao, porque se fixo a primeira fase, pero quedaron algúns camiños sin facer. Evidentemente, cando se entra nun pobo non se deixa a ninguén, quedaron uns 3 trozos que no seguinte se van a meter aí. Despois temos previsión para facer as calles de riego asfáltico en Tomonte, tamén a calles que ten Tomonte, e se o presuposto chega, queremos facer tamén o pueblo de Santa María. O depósito de auga, abastecemento de auga potable, está previsto para facer, pero temos que agora analizar cos topógrafos a finca. Entonces, evidentemente, xa tuve unha reunión cos presidentes da Comunidade de Montes, que son as persoas encargadas do pobo ali, fomos a ver as fincas, pero todavía estamos con teñen que ver os topógrafos e dar o visto bo para ver se a cota e demais se pode facer, e sería para o pobo de Santa Comba. Se non se pode dar en Santa Comba por criterios e demais, pois buscaríamos, porque hai moitos povos que tamén necesitan abastecementos de depósito de auga. E as obras de mellora de saneamento, este capítulo, en principio, serían 2 actuacións, unha na Veiga das Meás para un saneamento e outro a fosa séptica de Afraira, que xa había quedado do Partido Popular en campaña electoral dito, pero non se levou adiante. Temos a fosa, como lles dixen en algún momento, unha fosa comprada pois arriba na nave, pero que non nos vale, entón temos que volver a facer outro proxecto. Entón, en principio, eses 22.000 euros serían destinados a esas 2 actuacións. Pero, como lles digo, non se reflexionon aí, en principio, porque todavía estamos valorando cos técnicos a viabilidade das obras. O da fosa séptica da Flaira, mirastes o tema de poder devolvela, non? Porque había dicho... Sí. Ahora, a empresa que nos surta a fosa que vamos a facer, pois, en principio, non la recollería e nos devolvería, pois, bueno, o valor da fosa. Hai unha factura, non sei se, como xa fai de varios anos, pois, teríamos que ver o que nos... Pero, sí, en principio, esa fosa vai ser a devolver. Sí, porque non nos... Vale, despois, no presupuesto na área de gasto 2, o capítulo 2 da asistencia social primaria, que o ano pasado eran 220 e pico mil e agora 400.000, sí. Entendo que esa subida é por o das plazas do centro de día. Esa subida é por Alpixendra, o ano pasado foron 210.000, porque estábamos pagando a hora do servicio de axuda a domicilio a 14 horas, no mes de xuño xa se incrementou a 19, e agora, para este ano, temos que facer a 21 euros. E tamén, eso a de dependencia, a do SAF estaba en, se non recordo mal, 12. Actualmente. No, el ano pasado. O ano pasado empezou menos. Empezou un 12 e despois subironos a 17 e para este ano, o sea, perdón, a 14 e agora está a empezar, para o ano que ven vai estar en 17. O sea, que é deso. Claro, en principio, ese é o gasto. E tamén, pois, a maiores tamén, como lle leí, o centro de día, que pasamos de 5.000 a 25.000, e o xantar na casa tamén, ocupando máximas plazas establecidas que temos para este concello. Vale, despois no das nominativas, o de actividades deportivas, colexio e fútbol, bueno, de fútbol xa non quedou claro que para o equipo xoguera. O do colexio, que as actividades que vai a financiar o Concello, que xa non... As actividades extraescolares, sí, presentáronos este ano, e para este ano xa se lles van a financiar desde outubro, non recordo o día, non sei se empezaron xa a principios de outubro, creo que sí, outubro, novembro e decembro, por 600 euros que había contemplados para material escolar, foron destinadas a esas actividades para este ano, eses 3 meses. E para o ano que ven, seguimos hasta xuño. O ano que ven vai a ser desde xaneiro a xuño e despois desde desde setembro a decembro. Están contemplados eses 3.000. E se houbera o equipo de fútbol, pois tamén. Isto que o contrata o colegio? Isto directamente vai a través do colexio, o colexio nos pide a nosa subvención nominativa e o Concello ya dá o colexio para que o colexio gestiona directamente. Vale. Sí. Por iso non hai un contrato, simplemente é unha axuda nominativa. Vale. Nada máis. Nada máis. Vale, pois, ben. Votamos. Votos a favor?
Votos en contra? Abstencións? Vale. Vale, agora vamos a ir ao punto número 3, que dice incoación se procede do expediente de revisión do oficio da resolución da alcaldía número 116/2022. Eu neste punto, en aras da transparencia do vou facer deste concello, teñome que abster. Falarei despois, cando sexan rogos e preguntas, sobre este punto, pero neste momento teñome que abster por ser parte implicada no mesmo, facendo xa unha delegación de ditas competencias publicadas no boletín da provincia en Tamara, para que ela sexa encargada de levar este expediente. Agora lles explica ela. Bueno, Tamara. pois, como efectivamente Eva dice, delegou as competencias para esta materia a min en aras a transparencia deste Concello. Ela é unha parte interesada neste expediente. Eu asumo as competencias para todo pertinente neste expediente, serei eu quen de contas a partir de agora do que se vai facendo ao pleno. Eso va a ser complicado. Lo intento, pero non sei se lo consigo. Bueno, teñen aí un informe da Secretaría Interventora, un pouco detallando como transcurriron os feitos. O proceso de estabilización contábase que estivese feito de acordo á lei, pero recentemente a Función Pública pide ao Concello que informe, non, como se había feito ese proceso de estabilización, e ante esta petición, pois a Secretaría Interventora ponse a revisar o expediente, tamén un pouco a instancias de alcaldía, ponse a revisar este expediente e darse conta de que o que se fixo non está de acordo á lei. Polo tanto, remitiuse, non? Unha vez dado caído non no erro de que non se había feito de acordo á lei, pois comunicouse a súa delegación do goberno e a función pública, non, cal era a maneira de proceder, e función pública respondeu que o Concello debería quedar un pouco a expensas ao que ditase a Secretaría Interventora, que é o personal xurídico deste Concello. Entonces, pois, bueno, topámonos neste punto no que ela, segundo informa, pois hai que declarar a nulidade, non, do punto 3 da resolución 116/2002 da resolución de alcaldía, non, esta resolución de alcaldía no que neste punto 3 o que se dice é que se declara a fixeza das plazas de auxiliar administrativo de servicios sociais e profesora do programa de educación familiar e que este Concello non vai a continuar co proceso de estabilización. Entón, pois, bueno, hai que declarar a nulidade, segundo o informe da Secretaría Interventora, pois o que se debe fazer é declarar a nulidade deste punto e, pois, continuar co proceso ou iniciar o proceso de estabilización tal e conforme se debería haber feito. Bueno, neste momento tamén se está esperando a que o Consello Consultivo pois, remita tamén un informe respecto a esta cuestión. Pero, bueno, segundo o criterio da Secretaría Interventora, isto é o que hai que facer. Declarar deste punto e comenzar o expediente tal cal se debería haber feito. Entón, pois, bueno, o pleno hoxe debe votar para iniciar de novo este expediente. Non sei se hai algunha dúda, algunha cuestión que respecto a este punto. Se non hai ninguna dúda, ninguna cuestión, está... Yo quería hacer, si se puedo, hacer un comentario. Quería hacer un comentario porque, o sea, quería lamentar esta situación que nos encontramos porque recuerdo perfectamente el pleno en el que yo estaba, en el pleno, en el que se llevó este proceso de estabilización. Felicitamos al equipo de gobierno por llevar a cabo este proceso de estabilización, porque era de justicia llevar a cabo este proceso de estabilización, y se felicitó y votamos todos a favor, verdaderamente dándonos la enhorabuena de que se diera este paso por parte del Concello. Esto fue en el año 22. Entonces, descubrir en estos momentos que ese proceso de estabilización, una vez que se llevó a cabo el pleno y se votó a favor, incluso felicitando al equipo de gobierno por este acto,
descubrimos después que esto se hizo de forma que ha quedado nula o se hizo de forma incorrecta, pues constar en acta que lamento profundamente este hecho. Y bueno, pues ahora estamos a tiempo de corregir y de seguir adelante. Hay que mirar hacia adelante. Pero quería que constara en acta. Gracias. O proceso de estabilización, se houvese feito tal conforme marcaba a lei, o prazo remataba 31 de decembro, está claro que non vai a ir en prazo, pero queremos que, bueno, non por aí xa se pediu tamén información tanto á función pública, non, en principio non habería ningún problema por comenzar agora, o que sí que creemos que é de responsabilidade e de xustiza facelo tanto para o Concello como para o persoal implicado, facelo de acordo á lei e facelo correctamente, non que é a nosa obriga. Non sei se algo máis, pois procedemos á votación para iniciar de novo este expediente. A alcaldesa neste caso non vai a votar neste punto, lógicamente, por ser parte interesada. Votos a favor? Pois por unanimidade. Vale, pois continuamos co punto número 4, que serían as mocións presentadas para someter ao seu debate. Neste caso, a primeira moción presenta o Grupo Municipal de Vilardevós Interior Galego Vivo para o seu debate no pleno e fai a exposición de motivos Tamara. Vale. Bueno, pois teñen aí unha moción referente ás pensións. Como saben vostedes, no mes de outubro houve unha mobilización a nivel nacional baixo o lema somos máis de 46 millóns de pensionistas na que se pide unha blindaxe das pensións na Constitución. Sabemos que isto non é un tema exclusivo de política municipal, pero sí que consideramos que nos afecta moito, porque Vilardevós ten 827 persoas pensionistas, é dicir, máis dun 48% das persoas deste concello están vivindo de unha pensión. Si Galicia e a provincia de Ourense teñen as pensións máis baixas de España, pois Vilardevós aínda estamos todavía por baixo deste límite. Como ben di a Rede Europea de Loita contra a Pobreza, o 48% dos pensionistas galegos están por baixo do umbral da pobreza. Si as persoas pensionistas do Concello de Vilardevós están percibindo unha pensión aínda por baixo da pensión media galega e da pensión media da provincia, pois xa nos imaginamos a situación na que está, unha situación especialmente grave no caso das mulleres, que de media veñen percibindo 4.500 euros menos de pensión anualmente. A media da pensión en Ourense está en 926 euros e a media da pensión neste concello está en 850 euros para os homes e 755 euros para o caso das mulleres. Polo tanto, creemos que isto é o dato principal polo que este concello está encabezando permanentemente titulares de prensa dicindo que é un dos concellos con menor renda per cápita de Galicia. Ante esta situación, pois traemos esta moción, na que lle plantexamos o pleno primeiro un acordo no que nos comprometamos coa dignidade das persoas pensionistas e que apoiemos por lei a que se estableza que a pensión mínima sexa igual ao salario mínimo interprofesional e que se traslade, primeiro, a blindaxe das pensións na Constitución española, para que se proíba a privatización do sistema público de pensións e tamén a perda de poder adquisitivo das persoas pensionistas. E o traslado deste acordo o Congreso e o Senado. Isto é un pouco o que propoñemos. Non sei se hai algunha dúbida respecto a isto. Dádenos decir, recollemos a moción, como a través, neste caso tamén como voceira do Grupo Socialista, decimos que, evidentemente,
o Partido Socialista Obrero Español implementou unha serie de reformas para aumentar as pensións en España, é un partido que é o partido do aumento das pensións e así se pode caracterizar neste país. Evidentemente, Ourense e Lugo, como ben indica Tamara, son os máis baixos de toda España e hai que seguir loitando para que eso non sexa así. Todos sabemos que eso ten unha longa historia debido a que as baixas cotizacións que había aquí precisamente por dedicarse a diferentes sectores, e é verdad que eso fixo que estas pensións a día de hoxe sean unhas das máis baixas. Evidentemente, nós estamos sempre a favor de que as pensións suban e, evidentemente, apoiamos a moción totalmente e incluso nós diríamos máis de que se podría instar a que se fagan, o que o Goberno poida implementar incluso novas e varias estrategias, como mellor impulsar o desarrollo económico, do empleo e de calidad, e incentivar a industria e a innovación tecnolóxica nestas provincias. Eso faría que mellorarían os salarios e, desa maneira, revertirían despois nunhas pensións a futuro. Ou os incentivos, como decía, das cotizacións máis altas. Con todo isto, entendemos que totalmente conscientes e, evidentemente, apoiando para o que nos corresponde neste caso, que é Vilar de Bos e os nosos vecinos. Nada, perfectamente explicado, nós tamén vamos a apoiar. Votos a favor, unanimidade. Vale. A seguinte moción que vai a levar adiante Marina Lograce para someter a debate vai a ser a moción para o apoio e xestión pública directa do centro do CAP de Ourense, que é o Centro para a Atención a Persoas con Discapacidade, debido a que Ourense é o único de toda Galicia que non ten este centro gestionado de maneira pública. Acaban de facer ahora mesmo un centro que se gastaron hasta 10 millóns de euros, pero en principio queren que sea dunha xestión privada, evidentemente entendemos que non. Vai Mariana a facer a súa exposición. Antes de decir nada, esta moción foi pasada tanto a Interior Galego Vivo como ao Partido Popular anteriormente, por si se querían pronunciar. Non se recibiu nada, co cal Marina, como voceira do Partido Socialista, fai a súa exposición. Muchas gracias. Bueno, primero decir que hay una errata arriba del todo que pone capo y es cap, acabado en D. O sea, la O no es una O, es una D. Creo que todo el mundo lo ha entendido, pero para dejarlo claro. Como nos decía la alcaldesa, ya desde el año 2016 se viene demandando un centro público de gestión pública para la provincia de Ourense. En estos momentos hay que decir que ya en septiembre de 2016 todas las fuerzas políticas de la provincia de Ourense, tanto el Partido Popular, el Partido Socialista, el Bloque, Marea y Democracia Orensana, o sea, todos en ese momento, en septiembre del 16, firmaron un compromiso para la creación de este centro. Hay 3 centros en las otras 3 provincias gallegas. Nos faltaba el de Ourense. Por tanto, se crea una plataforma para solicitar la plataforma para poder mantener hacia adelante, porque consideramos que es de justicia el que las familias que necesitan este servicio pues puedan tener la cercanía de tener un centro en la provincia de Ourense y no tener que trasladar las familias de Ourense, trasladarse a Lugo, o a Pontevedra o a La Coruña para el uso de un centro de este tipo. Por tanto, lo que se solicita es que haya un centro público en el que se ha invertido, el centro ya se ha llevado a cabo, se ha ejecutado, pero ahora lo que se solicita es que este centro público sea de gestión pública directa para estas personas. Y por tanto, la solicitud que se hace es instar a la Consellería de Política Social e Igualdad
que el centro que se acaba de realizar en Ourense sea público, de gestión pública directa. Instar también a la Consellería que se ponga en funcionamiento este nuevo centro a primeros del trimestre de 2025, es decir, el próximo año. Instar a la Xunta de Galicia a incluir en sus orzamentos del 25 la partida orzamentaria para dotar del personal funcionario necesario que se ponga en marcha el denominado centro. Y esta es la solicitud que hacemos desde el Concello de Vilatevós y se viene llevando a cabo desde otros concellos de la provincia. ¿Alguna cosa que decir? Sí. O Goberno galego traballa para poñer canto antes a disposición das familias este centro de día, para contar con 110 novas plazas públicas de atención diurna e residencial. Actualmente, estas obras do centro de día, do centro, están rematadas e xa conta con equipamento necesario. Como dixen, son 110 novas plazas públicas e isto significa que van a ser plazas públicas e cun precio público. A Xunta vai a polo en marcha nos primeiros meses de 2025 e, como dixen, esta infraestructura na que o Goberno galego investiu 10 millóns de euros e que pasará a formar parte da rede pública autonómica e deste xeito Ourense contará cun centro de vanguarda que ofrecerá un servizo público especializado, accesible e da mellor calidade ás persoas con discapacidade. O que sí nos parece sorprendente é o uso partidista que se están dando desde as diferentes organizacións políticas sobre este tema. Porque cando vostedes están na oposición, demonizan sempre a xestión de entidades sociais ou empresas privadas, pero cando gobernan fan o contrario. Entón, cando o PSOE e o Bloque gobernan, externalizan servicios sociais. E disto vou por exemplos. As residencias de maior idade de Deputación de Lugo están externalizadas. En Ribeira, o Bloque renovou a externalización a unha empresa privada da Escola Infantil Pública. Se collemos os datos do SAF, a porcentaxe de concellos co SAF externalizado do PSOE e do Bloque é maior que nos concellos do PP. O 41% dos concellos de Galicia teñen unha xestión completamente privada do SAF. Dos 151 concellos nos que goberna o PP, o 30% teñen xestión completamente privada. E dos 109 concellos nos que goberna o PSOE, o 48% teñen xestión completamente privada. E, bueno, de 28 concellos nos que goberna o Bloque, o 46% teñen xestión completamente privada. Entonces, se isto é así, que ocorre co mantra do público-privado? É unha cuestión totalmente partidista, porque fálase o que despois non cumplen nin fan. Está claro que o que lle interesa aos veciños e ás familias do CAP é que o CAP Ourense, o que nos interesa a nós, o Partido Popular, é que os usuarios estén ben cuidados. Con respecto ao posicionamento desta moción, o noso voto vai ser a abstención, porque o centro xa está rematado e vai a formar parte da rede pública autonómica. Vale, pois lle contesto a súa exposición. Pareceme increíble que usted me veña aquí a falar de facer servicios privados. Cando neste concello gobernou o seu partido, o Partido Popular, este concello contaba co servicio de axuda a domicilio de maneira directa e xestionada a través do Ayuntamento e a entrada do seu partido privatizaron. Estiveron, pois, privatizadas e a día de hoxe, evidentemente, como lle comentei en algún momento que usted preguntou se agora nós a vamos a por pública, por eso que usted me diga a min que o Partido Socialista está utilizando de maneira partidista eso, cando neste concello o seu grupo foi o partido que privatizou os servicios públicos, pois, perdóneme, pero entendo que se está columpiando. Tamén dicirlle o tema da residencia. Tuvo outra oportunidade o Partido Popular aquí para facer outra xestión pública e fixo a privada, que é a residencia, está gestionada por unha empresa privada, o cal entendo que usted me diga a min que nós utilizamos
o partidismo para facer cousas públicas ou privadas, entendo que non, porque estamos no Concello de Vilar de Bos. Tamén decirlle que isto é unha reivindicación que leva facendo, como pon aí, ante a reivindicación do colectivo de nais e pais de nenos e nenas con discapacidade da provincia de Ourense, que desde o ano 2016 veñen demandando un centro público de xestión pública e directa como solución máis axeitada para o futuro dos seus fillos. E despois de continuos retrasos e promesas, cousa que o seu partido sabe ben, incumpridas, a plataforma Procap de Ourense considera que, por fin, e xa será hora, unha vez que teñen feito ese grande edificio local, é verdade, que hai que reconocelo, a Xunta de Galicia se ven de gastar moitos millóns de euros, e as cousas, cando se fan ben, dá igual o partido, dá igual, están ben feitas ou están mal feitas. Entón, neste caso, que me diga que utilizamos o partidismo, pois, a verdade que creo que está fora de lugar, e sobre todo falando do Concello de Vilar de Bos. Nos levamos esta proposta e falei directamente cunha das iniciadoras, que era unha das directoras que levou, agora creo que xa non é a directora, de Velle, a coñezo porque precisamente cando eu era educadora familiar deste Concello tive muchísimas reunións porque é verdad que nós tiñamos casos e usuarios deste Concello no centro de Velle. Ese caso, local, evidentemente, por protección de datos non vou nin nomear, pero ese caso a día de hoxe non ten unha salida. Está na súa casa cos seus pais o desgaste que supón para as familias. O cal, se falamos de servicios sociais, evidentemente tócame moi de cheo, aínda que hoxe sexa a alcaldesa deste Concello, pero sigo tendo a miña vocación de educadora social por e para as familias. O cal entendemos que, se desde o ano 2016 se leva pedindo que se faga ese centro e que sea de xestión pública, entendemos que desde o 16 ao 24, pois os pais e as nais se teñan xa que agrupar para facer unha protesta e solicitalo. Deste Concello, neste caso, a través da voceira do Partido Socialista, da vicevoceira Marina Lovelace, pois ven a súa exposición, entendemos que é de recibo que por fin este centro xa sexa público. Alégrame escoitala decir que vai a ser público en xaneiro, me dice, non? Quero que quede en acta, que a partir que Adriana... Nos primeiros meses do 2025. Vale, nos primeiros meses que isto vai a ser público, porque evidentemente hoxe ou mañá lle chamarei a persoa que nos pasa esta moción para comunicarlle que iso vai ser unha realidade e ojalá que así se faga. E dame igual que o faga o Partido Socialista, o Bloque ou o Partido Popular. Se está ben para todos. E cando está mal, tamén está mal para todos. Bueno, por a nosa parte, pues, como podría ser de outra maneira, vamos votar a favor, vamos aquí por unha construcción pública, por unha xestión pública de todos os centros vinculados aos servicios sociais, prioritariamente, creemos que é a mellor fórmula para garantir unha mellor atención e unha mellor calidad de vida das persoas beneficiarias, e tamén nos congratula a posta en marcha deste centro. Somos conscientes e moi sensibles á situación das persoas con discapacidade nesta provincia. Es decir, por a situación que teña en xeral e por a situación que sofren persoas que conhecemos directamente neste Concello. As casas se adaptaron, como ben dixo era no caso, a vivir nas súas casas, moitas veces supoñen unha sobrecarga para as súas familiares, para as súas persoas cuidadoras, e en outros casos a única solución que se está dando neste momento, unha solución que nos cultura humana, e ingresar en residencias de persoas maiores, o cal consideramos que non é un objetivo ni de centros asignados para estas persoas con discapacidade. Entonces, pues bueno, pues isto que nos congratula a posta en marcha de centro que era necesario. Votamos. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vale, a seguinte moción vai a ser para contribuir ao mantemento e mellora do servicio de axuda no fogar prestado por este Concello, na rexistra Marina Lovelace. Bueno, decir que os concellos vémonos facendo un esforzo enorme para poder manter pois o servicio de axuda a domicilio, xa que a Xunta de Galicia neste momento fai un copago por hora prestada
Espera. Se me vai porque vou quedar certo. A outra, daqui a vez. Sí. Así. Vale, que estaba vendo que non... Vale. Facemos un esforzo, como decía, xa que a Xunta de Galicia, a día de hoxe, tiña a hora establecida en 12 euros e non se lle pagaba eso a todas as persoas debido da capacidade económica que contaba. Pero claro, nós estamos pagando esa hora a día de hoxe, como lles dixen nos orzamentos, a 19 euros e a 17 e pico a básica, co cal, pois, é difícil costealo. Con paso a Marina para que ela si quere dar algunhas... Sí, muchas gracias. Como decía la alcaldesa, esta moción se trata de hacer una moción que instamos a la Xunta de Galicia para contribuir al mantenimiento y la mejora del servicio de ayuda en el hogar. Antes, cuando hemos estado analizando los presupuestos, ya hemos visto, incluso ha habido una pregunta de Adriana acerca del aumento de esta cantidad tan grande, y ese aumento es debido justamente al aumento del SAF, en este caso del SAF. Al aumento del SAF de los salarios y de lo que hay que pagar. Entonces, ponemos sobre la mesa esta moción. Recordar que la ley de 2006, para el tema del 14 de diciembre de 2006, para la promoción de la autonomía personal y atención a las personas en situación de dependencia, es una ley que viene desde 2006, como decía, y se escribía un convenio por el cual la aportación de las comunidades autónomas sería igual, al menos igual, podría ser superior, pero al menos igual que el de la Administración General del Estado. Este es el punto clave del asunto. Entonces, esta es nuestra demanda. La demanda, que no es nuestra, es de todos los concellos. Todos los concellos en Galicia se están viendo cómo sus presupuestos se vienen abajo, se hunden por la pesada carga que supone el mantenimiento del servicio de ayuda en el hogar. Mantenimiento que, por otra parte, tanto en este concello como en muchísimos concellos gallegos, es absolutamente imprescindible, como hemos estado valorando antes cuando hemos valorado los presupuestos. Por tanto, para poder garantizar este servicio de calidad a los vecinos, con unas condiciones de trabajo dignas para los trabajadores, hacemos esta solicitud que son 3 puntos. Instamos a la Xunta de Galicia y a la Consellería de Política Social e Igualdad a una correcta asunción de las competencias. Por tanto, que se incluya un financiamiento real del servicio de ayuda en el hogar, real, y no de lo que está sucediendo en estos momentos. Instar a la Diputación de Ourense a la puesta en marcha de líneas de financiación para el servicio de ayuda en el hogar, para aminorar los gastos que esto supone a los propios concellos. O sea, como decía antes, un concello como el nuestro, que tiene unos presupuestos muy bajitos, porque es un concello muy pequeño, pero en el que tenemos una realidad de necesidad de ayuda en el hogar muy alta. Y instamos a la Xunta de Galicia y a la Diputación de Ourense a dotar de los medios, recursos, materiales y de equipos de valoración de la dependencia para reducir las listas de espera, que, como todo el mundo sabe en estos momentos, las listas de espera son muy largas. Cuando alguien solicita ayuda en el hogar, pasan meses, a veces hasta un año, o incluso más del año, en que se haga la valoración y, por tanto, que entren dentro del sistema. Desgraciadamente, incluso en algunos casos, cuando se ha solicitado y luego cuando ya por fin se le empieza a valorar, ha habido un fallecimiento del usuario, lo cual es bastante trágico. Por tanto, estos son los 3 puntos que solicitamos en esta moción. Sí.
Decir que Galicia atende o 98% das persoas con dependencia recoñecida. Falades aquí na moción de que, seguindo ao texto da Lei de Dependencia, que a financiación destes servicios son responsabilidade dos gobernos central e autonómico. Este ano en Galicia investíronse 655 millóns de euros, do que preto dun 70% proceden das arcas autonómicas e un 30% da administración local. Entón, está claro e comprobado que o esforzo que fai a Xunta de Galicia, a pesar do incumprimento do Goberno Central, coa Lei de Dependencia, obliga a financiar o 50% do gasto e agora mesmo non o está facendo. Se cumplise, Galicia acadaría 900 millóns de euros só neste ano. E se sumamos a todo o que lle debe a Galicia e aos galegos con dependencia, encontrámonos con unha deuda de máis de 2.500 millóns de euros. Este incumplemento o que supón é que non se poidan poñer en marcha máis servicios como atención domiciliaria, casas de residencia, centros de día, máis axudas económicas. Tamén supón que non se poidan ampliar o número de persoas beneficiadas do SACE en Galicia. Supón, en definitiva, que non se poida incrementar o financiamento destes servicios e, ademais, se se cumplira a Lei de Dependencia, a Xunta podería seguir incrementando a axuda aos concellos. Con respecto á valoración da Lei de Dependencia, é verdad que tanto a valoración como a atención ás persoas con dependencia é algo no que se debe mellorar, porque, ademais non é un problema exclusivo de Galicia, sino que se repite en toda España. Pero, en vez de buscar solucións, o Goberno Central agravou esta situación coa aprobación en outubro do ano pasado dun decreto no que modifica os baremos, sin consensualo nin coas comunidades autónomas, nin achegar financiamento. Este grupo de goberno está de acordo en que os concellos non poden soportar esta carga, pero eu creo, ou nós creemos, que a Xunta está cumplindo dentro das súas posibilidades. Entón, a quen lle hai que reclamar é o Goberno Central que cumpla cos seus, coa responsabilidade que ten. En cuanto ao punto número 2, de instar a Diputación de Ourense que abra unha liña de financiación, eu creo que é inviable, porque os concellos de menos de 20.000 habitantes son todos menos a cidade de Ourense. Isto suporía unha carga enorme para os presupuestos da Diputación, que tamén son limitados. Entonces, si podemos votar a moción por puntos, non. A moción recolle esos puntos en segundo. No se puede votar por puntos. Pero non porque non queréis ou non porque... No, es que se puede, pero digo que si nos dejáis votar por puntos, nosotros apoyamos. Non se pode. No. Podese votar por puntos. Sí que se pode votar por puntos. Secretaria interventora, ¿sabe si las mociones se pueden votar por puntos? Hay una moción, si la queréis cambiar, la cambiáis, si no la queréis cambiar, Es se que mantiene. les digo que esta es la moción. Vale. O sea, que si se quiere cambiar la moción, se cambia, pero si no... Vale, esa es la moción que presentamos. ¿Sí? Ustedes voten o no voten. Vale, decir que, como sempre digo, atáñenos Vilar de Vos, que no concello no que estamos, a realidade das políticas, evidentemente, que se fan no Estado, que se fan na Xunta ou desde a Diputación, pois, ao final, teñen unha repercusión directa nos concellos, pero nós falamos da realidade que a que conta este concello. A nosa realidade é que a nosa chegada había unha lista de espera enorme de grados 3 de dependencia, o cal foi algo que tivemos que atallar de maneira urxente. Igual que eu fui capaz, falo eu, poneme como alcaldesa representante, e o grupo de goberno, neste caso, coordinada ca traballadora social, pois fomos capaces de solicitar a Xunta 500 e pico horas máis, nos reconocen, non nos reconocen as 500 e pico horas, nos dan 375, os cales, automáticamente, os grados 3 neste ayuntamiento quedaron, non hai grados 3 en lista de espera. Entón, entendo que, por moito que digamos que o Estado, a Xunta, o diñeiro, evidentemente, cada un ten que cumplir ca súa parte e, por suposto, que volvo a decir que instamos a que sexa quen sexa ten que comprometerse e facer o que lle corresponde, eu tamén creo que os concellos facemos un esforzo moi grande e cando se nos está dando esa cantidad de diñeiro, o único que decimos é que non nos está chegando.
E temos que por adiantar e por moito diñeiro, entón o esforzo económico, como ben decía Marina Lovelace, co presuposto co que conta o Concello, evidentemente, pois son favas contadas, e se a maiores non nos están dando o que por lei nos terían que dar, a min dame igual que sexa o Estado, que sexa a Xunta, que sexa quen sexa. Evidentemente, a nós temos que chegar esa financiación e non nos está chegando. Temos que chegar incluso a Xunta, que é quen nos ten que pôr a nós as horas que non nos chegan, nós temos lista de espera. É verdad que grado 3 non, porque nos parecía sangrante e así se agilizou e se conseguiu. Pero eu agora seguimos, temos horas pendientes que a Xunta non nos está concedendo e seguimos pelexando porque non las concedan para poder chegar a todo o mundo. Entón, evidentemente, entendo o que nos trasladas, pero tamén entendo que nos temos que falar da realidade que contan os nosos veciños e darlle solución ao que temos. E creo que así xa o fixemos en gran parte, pero todavía temos que seguir que nos den horas. Se a Xunta non nos dá horas, o Concello non pode prestar horas. Iso é unha realidade e non nos están dando máis horas. Entón, eu confío que de cara ao ano 2025 volverei a solicitar que nos sigan concedendo as horas necesarias para prestar o servicio de axuda a domicilio necesario que tenga a demanda que ten este Concello dos usuarios. Sí, yo quería hacer una matización al comentario de Adriana, que bueno, está explicitado aquí, pero rematarlo. Los ingresos del Estado probablemente son insuficientes, estoy de acuerdo, pero se han ido aumentando, mientras que el Fondo de Cooperación Local está congelado desde hace más de una década. Eso es. Primer punto. Y otro segundo punto es que se viene solicitando un servicio de atención social que asciende desde la Diputación de Orense, incrementarse los fondos destinados a atención social que asciende a 1,63 millones, consagrado 1,4 de estos millones están en el programa de Ourense. El SAF básico está también ahí contemplado. Entonces, bueno, pues claramente tanto la Diputación como la Xunta han ido aminorando los fondos destinados a todo lo relacionado con el servicio de ayuda en el hogar. Entonces, bueno, ¿que hay que demandar más al Estado? Sí. ¿Que hay que obligar a la Xunta a cumplir el acuerdo de igualar los fondos del Estado? También. ¿Que hay que solicitar a la Diputación? Estoy de acuerdo con que las poblaciones de Ourense son todas más pequeñas de 20.000 habitantes, pero a lo mejor hay que darle una vuelta a los fondos de la Diputación para ver la realidad con la que cuenta la población orensana. Entonces, a lo mejor hay que cambiar un poco los presupuestos. Bueno, nos vamos a apoyar esta moción. Parece que é unha situación que reiteradamente está reivindicando que está levando a situación de sostenibilidade a moitos concellos do medio rural e incluso digamos un punto a maiores, é dicir, que se recoñeza aos concellos a totalidade das horas que teñen recoñecidas as persoas usuarias, porque cando unha persoa ten reconocido, teño grado 1, grado 2, grado 3, ten reconocido a axuda no fogar, xa pasou un proceso de valoración e a realidade é que os grados 1 nunca poden recibir a axuda no fogar, os grados 2 as afectou por este concello non recibían, agora mellorou algo a situación, pero non se está cubrindo na súa totalidade. Isto leva a que moita xente haya recoñecido a axuda no fogar, moita xente lamentablemente falleza antes de poderla recibir esta axuda ou xa teña que pasar a outro recurso, como pode ser un recurso residencial ou de centro de día, antes de haber recibido nunca a axuda no fogar. Por lo tanto, a nos parece que tamén é unha cuestión moi importante, que todas as persoas que teñan reconocida o da axuda no fogar se lle poida prestar efectivamente desde o momento que teñan reconocida. Alguna cosa máis? Non. Vale, pois procedemos á votación da moción. Votos a favor? Votos en contra? Ai, perdón. A favor todos. É que só diré ali. Votos a favor todos. Vale.
Seguimos. Ahora ven a actividade de control, que é dación en contas das resolucións da alcaldía, número 402/24 de delegación de competencias, como ben dixo Tamara, publicado no boletín da provincia a delegación para o expediente de estabilización que explicou antes Tamara. Bueno, vou aquí só decir que como parte interesada, xa que anteriormente pois educadora familiar e agora alcaldesa, se dá esa casualidade, coincidencia. Evidentemente, era un expediente que en principio estaba cerrado, así ben o reflite a secretaria ou no seu informe, pero tamén é ben que, en vista de que o Ministerio nos manda, nos manda un cuestionario para cumplir, para ver se ese proceso de estabilización se fixera, a secretaria, evidentemente, dice non, entón, eu desde a alcaldía temos que ver o expediente, porque non se fixo a estabilización cando pensábamos que ese expediente estaba estabilizado precisamente porque se había feito nunha mesa de negociación, aprobado nun pleno e se había reconocido a fixeza. Decir que o proceso de estabilización, tanto a auxiliar administrativa como a educadora familiar deste Concello, houbéramos estabilizado, optado esa estabilización, e é verdade que todos os concellos, o 90% dos concellos de toda a provincia, habían aprobado unhas bases para esa estabilización, aprobadas a través de todos os sindicatos e a FEGAM, e nesas bases, tanto a educadora e a auxiliar houberan concurrido un concurso de méritos por levar antes, por haber traballado no Concello, antes do 1 de xaneiro de 2016, dabanse todas as condicións para poder facelo a través dun concurso de méritos. Tamén decir que naquel momento o alcalde non estaba moito por a labor, pero era unha lei. Non quero pensar que se fixo de maneira intencionada e entendo que foi un erro administrativo, pero un erro administrativo que ten uns prejuicios e se vulneraron os dereitos das traballadoras neste Concello, xa que agora este proceso de estabilización acaba o 31 do 2024. Tamén decir que naquel momento se mandou todo á función pública, a subdelegación do goberno, naide se pronunciou e tamén quero deixar claro que se fixo así porque supuestamente houve un asesoramento dende a Diputación. Entón, agora evidentemente a secretaria fixo o seu informe no que vamos a corrixir unha cousiña, Tamara, que é que todavía non está no Consello Consultivo. Unha vez que isto veña a pleno e se levara a pleno, agora se enviará, farase todo o expediente para que o Consello Consultivo da Xunta se pronuncie e nos diga se é nulo de pleno dereito ou non, a ver que nos di. En primer lugar, baixo os informes da secretaria, toda a evidencia que esa resolución da alcaldía adoptada naquel momento, no ano 2022, vai a ser, en principio, entendemos que pode ser nulo. E así, como dice a secretaria, sometido a calquera outra valoración xurídica. No momento que isto se detecte, evidentemente, falo coa secretaria para que revise o expediente e así se detecta de que era unha ilegalidade. Inda que son parte implicada, interesada e perxudicada, evidentemente, quero facer as cousas ben e, desa maneira, nesa labor estamos para poder intentar facer ese proceso de estabilización como marca a lei e con todas as garantías de transparencia, porque entendemos que é a única maneira de facer ben as cousas, inda que a veces estén perxudicando a un mesmo, neste caso, sendo eu hoxe a alcaldesa do Concello de Vilar de Bos, e teño clarísimo. Unha vez que se pronuncie o Consello Consultivo, entendemos que será poder darlle continuidade a ese proceso e será Tamara a que dé contas do mesmo, porque tamén entendíamos que só podía ser delegado, neste caso, na outra tenente alcalde, Marina, pero entendo que, ao ser do mesmo grupo político, non me parecía transparente. Neste caso, preferimos que sexa Tamara a que asuma para que o proceso sexa claro e transparente e non dé lugar a ningún tipo de incertidumbres ou de malas valoracións. Bueno, dito este punto, eso é o que se fixo, como lles dixen, xa está publicada a delegación das súas competencias para ese expediente. O seguinte punto é dación de contas da resolución da alcaldía. Como ben saben, todas as resolucións da alcaldía que se adoptan a diario, que son moitas, como poden ustedes ver na aplicación de Gestiona, no momento que as firmo, automáticamente ustedes as teñen a disposición e poden ver todos os acordos e todas as resolucións que se adoptan. Si quero comentar dúas que nos parecen, outra vez sangrantes, xa que seguimos con expedientes anteriores á nosa chegada. Hai un expediente que é a resolución do 13/12/2024, que é dunha subvención do IDAI
recordo que saliu facendo un vídeo nas redes sociales dicindo que este concello, que non sei de que nos queixábamos, que este concello non tiña deudas, que este concello pois non, que nos iban a dar 40.000 euros do IDAI, dunha subvención que xa estaba feita, xustificada, que nos viñan 40.000 euros. Bueno, por non decir que non só non nos dan os 40.000 euros, senón a maiores temos que devolver, tivemos xa, porque xa o pagamos, tivemos que devolver 16.057,37 o reintegro, porque habían feito un anticipo, entón ahora hai que devolver ese anticipo, e a maiores temos que pagar uns intereses de demora que se elevan a 1.782,80. Evidentemente, a miña chegada, cando vin o vídeo nas redes sociales, preguntei, pois claro, se nos dan 40.000, que ben, pero resulta que ese expediente estaba paralizado porque lle habían pedido a este concello xa naquel momento que xustificaran a subvención porque estaba mal xustificada e o plazo xa estaba acabado. Bueno, fixemos as nosas xestións directamente con Madrid e nos abren a vía de poder xustificala, deronnos como unha prórroga para poder xustificala. Evidentemente, me poño en contacto co proyectista, co da memoria, con quen fixo a obra, e cual foi a nosa sorpresa, que volvemos a mandarlle toda a justificación, todo o que contábamos nese momento, porque evidentemente eu non podo inventar os documentos se non están. E claro, a miña sorpresa foi que, cando mandamos outra vez todo, pero claro, a ata de replanteo, pois non era un ata de replanteo, que un expediente por fora poña nun PDF ata de replanteo, pero se abro o documento e iso non é un ata de replanteo, evidentemente o Ministerio non o toma como justificado. E se nos piden un montón de documentación, ata de replanteo, ata de medición, os certificados de recepción, as fotografías tampouco estaban, as fotografías do cartel, a copia do proxecto, memoria técnica do diseño, un informe justificativo que estaba incompleto da realización e das actuacións, con o cual, evidentemente, faltando toda esta documentación. E non dado conseguido tampouco, porque fixemos o esforzo de poder a ver se se daba conseguido, pero as cousas que non estaban feitas, pois, evidentemente, non se poden justificar. O cual, non só non nos deron 40.000, senón que a maiores tivemos que facer unha devolución. Por eso que a veces, pois, hai que ter tiento co que se dice. A seguinte é outro máis diñeiro que agora temos tamén que seguir pagando de cousas que veñen de atrás. A miña sorpresa foi que vos comentaba outro día, cando estivemos co presidente da Diputación, Luis Menor, que visitou este concello, e, bueno, lle trasladamos, pois, varias demandas que temos. Unha delas é a carretera ata Vilarello, que é o trozo que falta, evidentemente, e a outra era o ponte do río Barxa, que esperemos que a ver se non o contemplan nos presupostos de estradas para o ano 2025. Pero nos recibimos unha certificación de unha liquidación da carretera da rehabilitación Flor de Rei de Rosso, que temos que pagar ya a Diputación 30.577,11,71. A miña sorpresa era que, evidentemente, non sabíamos, en principio, a cuento de que, porque encheronse a boca dicindo que eso había pagado e feito o Partido Popular ca carretera de Terroso, pero resulta que a carretera de Terroso foi a carretera que máis diñeiro leva gastado en ninguna deste ayuntamiento. Fixos un proxecto no ano 2018, que todavía teñe un aval sin devolverlle á empresa, de 78.000 e pico euros. Pero que, evidentemente, faríase, pero eso agora xa foi incluso tapado co novo aglomerado, que se fixo, porque non quedara ben esa obra. Aí se gastaron no 2018 78.000 e pico euros. Despois, o primer tramo, desde Flor de Rei a Terroso, o primer tramo que se fixo, a empresa quedou desierta. No segundo, que foi o plan base, que isto é do plan base 2022, habíase presupuestado 78.000 e pico, pero o Concello tiña que pagar 30.577. Pois isto é do ano 2022, pero temos que pagar agora no ano 2024, co cual, pois, sin estar contemplado nos orzamentos, agora mesmo ter que devolver esta cantidade é moi difícil. Despois tamén decir que xa se terminou a carretera de Terroso, por fin é unha realidade, e evidentemente falaban de que a carretera era un proxecto que iba hasta a casa moito máis adiante. Tamén decir que o plan base do 23, este Concello perdeu-no porque non se tramitou nada e a nosa chegada non se había tramitado nada e perdeuse esa subvención. O cal tivemos que recuperala, tamén é de decilo, que gracias á Diputación nos deu unha subvención nominativa, o presidente
Luis Menor, nos concederon unha subvención nominativa, pero de 48.000. Evidentemente non é o mismo 48.000 que 78.000, con lo cual os proxectos disminuen. E a maiores hai que sumarlle co plan base do ano 2022, que estaba proyectado para facer, que non se fixo no 24, tamén os precios do ano 2022 que licitaba a Diputación directamente, que foi a empresa Straco que non fixo, evidentemente quedaron máis atrás porque os precios do 22 ao 24 pois non eran os que habían incrementado, e iso xa foron negociacións pois ca Diputación que nada ten que ver o Concello. Pois agora mesmo estamos a ver se damos negociado e lle pedimos un aplazamento para poder pagar esta cantidad, porque ao final de ano é moi difícil encaixala, e bueno, estamos aí intentando a ver de que maneira o podemos pagar, porque temos que pagar. Despois tamén recibimos de maneira sorprendente, vou a decir a palabra, un acordo de inicio para declarar a perda do dereito ao cobro dunhas subvencións que falan que son pola Brigada de Incendios do ano 2016, 2017 e 2018. Estamos no ano 2024. Entón, que agora a Xunta de Galicia nos veña a decir que estas subvencións pois que dannos de días para facer alegacións, para ver se podemos xustificar cousas que no ano 16 non se xustificaron, hai que o dir, non se presentaron as memorias, nin as facturas, nin os documentos contables, probatorios das cantidades, bueno, nos entendíamos que isto, a día de hoxe, pois, non sabíamos ben como buscar, porque este Concello, por exemplo, o expediente de 2016 non está digitalizado na plataforma de Gestiona, faltámonos de buscar carpetas, neste caso nombro a Marina Novelace, que leva par dunha semana buscando as carpetas, e non encontramos, non serán atopadas, no archivo non están, no armario de secretaría tampouco, atrás tampouco, encontramos dúas, pero eran dos procesos selectivos, nada que ver ca justificación, entón, sí que é verdad que, bueno, eu pedín agora unha ampliación de 10 días máis para poder seguir buscando documentación, é verdad que a través da secretaria sí que nos sacou algunha do libro contable, porque a contabilidade sí está no ordenador, e a ver se damos recuperado, pois que nos den algo deste diñeiro que dicen que nos poden dar, pero claro, se non se justificou, entendo que naquele momento tampouco se cobrou. E en principio nesas estamos, cun expediente, pois como lles digo, dende fai máis de 8 anos. Entón, pois bueno, difícil traballar, sacar a veces outros expedientes adiante, porque todas estas cousas nos interrompen administrativamente pois un montón, evidentemente. Pero bueno, todo o que sea recuperar algo perdido, nesas estamos. Vale, isto sería a dación contas das resolucións de alcaldía, non sei se algo que... non, vale. O seguinte, rogos e preguntas. Bueno, vou empezar a contestarlle por algunhas que vostede me fixo por escrito, outras xa se lle contestaron, das que fixo xa se contestaron algunhas por escrito, pero outras, evidentemente, cando fixo un oficio, pois fixo que te contestaría no pleno. A primeira, que referencia a información concreta sobre todas as subvencións nominativas contempladas no orzamento que foi aprobado para o exercicio 2024 e sobre todo sobre cales foron efectivas a día de hoxe. Pois que esta información se lle contestaría no pleno. Vale, as subvencións nominativas que se fixeron para o ano pasado foron emerxencia social 3.000 euros, dos cales se gastaron 1.599. Do Entroido e do Obradoiro de Chocalleiros en total foron, se non me equivoco, 2.800, 800 para o Entroido e para o Obradoiro 2.000, pero evidentemente fixose levouse ao museo o Chocalleiro, como ben viron, ali está xa no museo en Xinzo, e co diñeiro que sobrou o ano pasado, pois a asociación non puido, por os motivos X que foran, pois non organizou o Entroido, tiveron que facer dentro do Concello, entonces parte dese gasto, bueno, parte non, todo o gasto foi do que sobraba para facer o Entroido que o fixemos dentro do Concello. Para festas foron 4.000 e a día de hoxe solicitaron Doña Elvira, Vilar de Cervos, a festa do San Roque de Vilar de Vos, La Mardeite e a Veiga das Meas. Son os povos que a día de hoxe solicitaron, pois, se non me olvido de ningún, que o vi nos registros, que solicitaron. As mulleres rurais, 500 euros, está solicitada e estamos agora mesmo xa ca resolución porque as subvencións nominativas, en principio, pagámolas antes de que remate o ano ou quedan recoñecidas para pagar no primer mes, en xaneiro. Do agosto tamén 500 euros, xa está solicitada a documentación
Pazolandia 700 fixos o gasto en xaneiro, que leváramos o ano pasado, o sea, este ano, perdón, en xaneiro os nenos, e volvemos a leválos agora outra vez a Pazolandia en xaneiro, pero xa sería para o exercicio de orzamento do ano 2025. O material escolar, como ben lle comentei, estes 600 euros van a ir a Montedeporte, que son os meses de outubro, novembro e decembre, todavía queda algo deses 600 euros. A Escola de Música fixos un contrato, porque entendíamos que non era unha subvención nominativa, e era un contrato de suministro a este concello, entón fixemos un contrato. O fútbol, esa partida, en principio, 1.200, non nos presentaron solicitud, entendemos que non sei xa se presentarán, porque no momento que estamos entendo que xa é moi xusto, pero en principio non nos presentaron nada. Protección Civil, Víctor, como presidente de Protección Civil, xa che dixemos en varias ocasións que presentéis a documentación porque temos que facer trámite administrativo. Claro, pero falta os que nos falta. Bueno, que falta que eu digoche que nos presentéis a documentación, vale, porque senón é nos imposible facer a documentación. Estamos en Navidades, xa un administrativo vacacións e demais, como ben sabéis, temos unha administrativa de baixa, entendemos que vai ser unha baixa de duración larga, co cual, volvemos vernos un pouco asfixiados no tema burocrático, como ben saben o que significa. E despois, portas abertas, como asociación, que tamén xa está solicitada e debidamente todos os documentos presentados ás pensas da resolución e do pagamento. E fixose a AMPA Castro e Balotzeri, que non estaba reconhecida nas subvencións nominativas, fixose un pago de 120 euros que nos solicitaron para axudalos, son os nenos que tamén pertenecen a ese instituto, os nenos de Vilar de Bos, de secundaria, da ESO e de secundaria, que están indo a colaborarse nunha festa que fixeron con 120 euros. Vale, despois tamén decir que este Concello fixo durante este ano máis de 47 contratos con terceiros para darlle a legalidade a todo o que facemos de unha maneira transparente. E tamén estamos agora mesmo, faltamos uns contratos que xa se están, un creo que xa se fixo, o dous, que era o tema das iluminarias de Vilar de Bos, das luces, e o tema da revista que tamén xa que fixemos, que me imagino que lles chegaría a todos as súas casas, e como dixemos, entendemos que é unha maneira transparente de dar información aos veciños e as veciñas de todos os povos, os cales durante 12 anos a información entendo que era pouca, entendemos que había que mellorar, polo cual recuperamos a revista a que contaba este Concello, é unha revista que contan case todos os concellos da Mancomunidade de Municipios de Verín en aras da transparencia e da información. Despois, os outros puntos xa lle habíamos contestado. Despois, que en referencia a información nos dicen que a solicitude que se dispoña dunha porta ou valla protectora para que os nenos e nenas que utilizan esas instalacións o fagan con toda a seguridade, referíndose ao parque infantil que se fixo neste Concello. Evidentemente, recollo a idea, todo o que sea seguridade para os nenos, evidentemente o vamos a facer, pero tamén decir que ese parque infantil está a día de hoxe certificado con todas as garantías de seguridade. Tamén entendo que cando vamos ao parque cos nosos fillos, e falo porque eu tamén teño fillos, máis xente que está aquí ten fillos, neste caso me nota aquí porque temos fillos pequenos, cando vamos a un parque, evidentemente, temos que estar sempre pendiente dos nosos fillos e non é encerralos e deixalos, entendo, pero, evidentemente, esa valla creemos que pode ser unha medida boa para que evitar cualquier tipo de incidente, pero recalcar que o parque está certificado para que se cumpla a seguridade e a normativa establecida. Despois nos din que houve numerosas queixas recibidas por usuarios e veciños de Vilar de Bos. Eu rogolle que me achegue esa lista deses usuarios e veciños porque asignada por eles ou que me diga, porque eu naide me veu a min a decir nada deso. Ningún veciño, porque é verdad que a veces na calle nos dicen cousas, pero eu deso non tuve a ninguna mamá, a ninguna persona de Vilar de Bos que a min se me queixara, nin viñeron aquí, nin fixeron un escrito, nin nada. Entón, sorprendíame que numerosas queixas, cando a alcaldesa deste Concello e o grupo de goberno non ten tal coñecemento. Non vou inventar, me refiero, se veñen xunto miña ou xunto outros compañeros e nos dicen que, que creen que é peligroso e que se podría por unha porta e demais, eu, estando aquí, o normal é que volo transmita. Entón, por iso,
Ahora, si por cada queixa que teñamos de veciños teño que presentar firmas ou teñen que presentar firmas para que creas... Por suposto que non. Nin... Dices que non cousas na miña boca que eu non estou dicindo. Non, igual me expliquei mal, se me expliquei mal corrixo. Non, o que quero decir é que me extraña que nos digades que houve numerosas queixas de veciños e que a alcaldesa deste concello nin o grupo de goberno sepamos nada. Entón, eu, en base a eso, que eu non digo que non che dixeran esas queixas, pero eu insto a que cando a xente vos diga, pois que non, eu, por exemplo, falo na miña persoa, gustame o diálogo, gustame o consenso, gustame a unión, non me gusta o malmeter, entón veñen aquí, nos comunican, nos comentan, se queren facer un escrito, que eu digo a todo o mundo, hai que reclamar, por escrito reclamamos, axudamos dende aquí, incluso a por a reclamación contra o Concello, porque ao final queda registrado e, pois, damoslle... Pero se a reclamación xa che poño eu. Se veñen a min e me ven unha reivindicación e eu cho transmito e eu cho meto por registro, pois é o mismo que cho meta eu que cho meta calquer outro veciño. Me refiero, ou se non, se queres, digolle que veñan directamente a ti. Que veñan, claro, que podemos, que nos poden vir ao Concello, que o Concello é de todos e para todos, e poden vir a presentar queixas e reclamacións. O que me chocaba é que numerosas queixas eu non ter nin a primeira. Entón, bueno, eu o que quero dicir é que a xente que che vai a dar as queixas, que me parece moi ben, e para eso tamén estades, para trasladarnos neste caso ao grupo de goberno as queixas dos veciños, pero que non está de máis que lle podes decir que non as poden vir a trasladar a nós e que sin problema ningún atendemos a todo o mundo e intentamos dar solución aos problemas dos veciños. A iso me refero, que entendo que de maneira directa poden vir á Casa do Concello, que é a administración pública de todos, sin ter que o mellor, pois, solo notificar, o sea, que non digo que non o fagan a través súa, non me malinterprete, porque non estou dicindo eso, pero entendo que a Casa do Concello é unha casa de todos e para todos, que se trata a todo o mundo por igual les atenden as peticións de maneira rigurosa. Eso quería deixalo constatado. Vale, creo que estaría dado por contestado pois todo, e así lle digo que recollemos a idea de pôr a porta no parque infantil para que haya maior seguridade. Vale, eu por a miña parte, agora, sí. Rogos e preguntas? Algún rogo, alguna pregunta? A min gustaríame instar, creo que Sonia, porque esa persoa encargada de facer a publicidade cando se fai o magosto e cando se fai o entroido, creo que esta persoa encargada da cartelería. Se non estou no certo, corríxeme, pero, como sabes, está dando unha axuda do Concello. Entonces, pois, bueno, cando hai unha axuda dunha administración pública, cando se fai a cartelería, debe costar esa axuda. Neste caso, no caso do magosto, non só do Concello, sino tamén creo que da Diputación, que colaborou poñendo unha carpa e demais. Entonces, pois, bueno, eso, gustaríame que a partir de agora, pois, se faga costar a colaboración do Concello cando se difunden ese tipo de actividades, porque todos os que estamos aquí representamos a este Concello, non só o grupo de goberno. Hasta ahora fixen os carteles, porque lógicamente a asociación non conta con recursos para facelo, entón fixen particularmente porque me pediu da directiva, a cual pertenece a asociación. Non se puxo nunca quen colaboraba, porque non ven agora os 300 euros, isto xa ven atrás que se colaboraba o anterior equipo de gobierno, nunca se quiso politizar as festas de Villar de Mosta, do Magosto e do Entroido, a carpa da Diputación xa o pedía a anterior goberno, que sempre foi concedida, entonces acordouse de que nin uns nin outros. Este ano quiso seguir por o cartel, lógicamente, se vai ao Concello de Villar de Mos colaborando con 300 euros, ten que ir a Diputación de Ourense que colaboro ca carpa. Perfecto. Tamén colaboro Sousas que regalou as augas e non se lle puxo ninguna colaboración. Eso tendes que estar máis ben a directiva da asociación, que eu estou metida na directiva, pero que tiña que ser nos carteles. Este ano fixeno eu, hasta agora fixeno eu, o ano que ven pode outra persona, ou como se o Concello quere facer a impresión dos carteles, porque a asociación en sí non ten un recurso. Pero a colaboración deste ano non puxose colaboración de Concello de Villar de Mos, lógicamente por os 300 euros, que se cobraron quinta este ano ou do ano pasado, que se esperaban por o dinheiro do ano pasado, este ano non se facía igual. Con 300 euros toca a 1 euro por persona a colaboración do Concello. O sea que moito non se ve. 500. 500.
Foron 500 este Bueno, ano. 500, no, 300. No, este ano O ano 500. pasado, 300. Pero este ano Sí, pero 300 son os que se cobrou deste ano. Deste ano, a agosto do ano pasado. Que toca a €1, que máis ou menos había subvención de 150 personas, casi €1 por persona. Bien, púxose, Vilar de Vos colaborou, Concello de Vilar de Vos, que é a primeira vez que se pon un cartel, jamás se puxo de colaboración, e púxose o que colaborou, que foi Concello de Vilar de Vos e Diputación de Ourense. Iso que se ten de por. teño entendido que ata o de agora o Concello, a anterior grupo de goberno non estaba dando axuda para esa actividade. ¿Cuántos anos? Gustaríanos saber canto se deron os 300 Sí, euros que colaborou porque da carpa, yo do eso sí que tenen de a carpa Diputación, eu teño entendido que non é así. Non sei. Pero non vamos entrar nese tipo de discusións. É unha norma básica cando hai axuda da administración pública en aras a transparencia e a publicidade, facelo costar. Non é politizar nada, ali non pon Partido Socialista nin Interior Galego Vivo, pon Concello, pois pon, efectivamente, pon Concello de Vilar de Vos. E o Concello de Vilar de Vos somos todos e todas, todos e todas. E non é por politizar, é unha norma básica e fundamental cando se recibe unha axuda dunha administración pública, facelo costar, porque pode dar lugar á perda dunha subvención, a non publicidade, pero tamén o Concello, cando executa do cooperou e tal, ten que facelo costar, ten que facer costar esa publicidade, porque dá lugar á perda das subvencións. Entonces, é dicir, non é por politizar, nós non temos interés de politizar nada, é cumplir ca transparencia e ca legalidade e nada máis. De momento está solicitada, non está concedida, Sí, está concedida. Lógicamente que pode vir denegada ou a asociación No, mismo. delegada non nos tenemos subvención Había nominativa. pero Está solicitada a aprobar. A asociación pode decir, pois ya non queremos os 4 do Concello, Pues, non queremos... pues, No, eu falar. xa me quedo. Home, estou che dicindo que non ten recursos unha asociación sin fines, o sea, lógicamente vai ter aquí de solicitar. Claro. Pero, Ojalá pudiéramos pues máis. entonces, eso mismo, entendes? Aparte, mira, nós non queremos, o sea, o que abogamos é pola unidade, por facer comunidade. Vamos a deixarnos de politizar e politizar. Bueno, cada un fará política que hasta el día de considere. hoxe nunca se puxo ninguna colaboración. Porque non colaboraba con Concello Siempre colaborou con a Diputación. E nunca pero a se Diputación Concello no. A publicidade da Diputación. O que queremos decir é, bueno, que nos decías que colaborou o Concello con unha subvención nominativa en agosto. A nós temos entendido que nunca colaborou con dinheiro económico, que foi o ano pasado. Al menos non se nos dixo. Porque tú me comentas que é verdad que hubo un retardo nese pago, sí, houve, porque desde a Secretaria Interventora, como ben sabedes, viña un día a semana e tuvemos que pagar todas as facturas que tiña este Concello sin pagar e darlle a legalidade a todos os contratos que estaban ilegales. Entre eles, pois, bueno, moitas empresas, e como xa sabeis que non vou a recordar o que había, que eso xa de aquí para adiante e iso pasou, pero por eso non había personal laboral neste Concello. Vamos a explicar que este Concello, a nosa chegada había unha persona e despois no mes de novembro estuvo de baixa e quedamos, pois, abrindo e pechando o Concello a xente que, neste caso, entón, o que quero decir é que houve un retraso nese pago, falouse ca presidenta para explicar os motivos, pero que contaron con ese dinheiro. E este ano, a día de hoxe, agora, antes do día 31, xa se están facendo as resolucións, porque é verdad que xa presentaron toda a documentación, se fan as resolucións, e se nos dá tempo de pagar antes do día 31, se fai o pago, e se non, queda retido, como dixen antes, para pagar en xaneiro. E o de dar publicidade a un Concello, tendremos que sacar da cabeza que o Concello é o Partido Socialista e IGV. O Concello é IGV, o Partido Socialista e o Partido Popular. Somos todos o Concello de Vilar de Vos. Vos tamén, pero eu cada vez que vos mando algunha actividade, eu mandei vos a actividade do outro día, do 25. Non participáis en ninguna actividade que se vos convoca desde o Concello. A ninguna, solamente cando veñen personas que vos entendéis que os tendes que recibir aí, como foi outro día o presidente da Diputación, que me parece moi ben que veñáis a recibir. Oye, lógicamente, o sea, un presidente da Diputación e non merece menos. Pero a todas as actividades que se fan desde o Concello, que se vos invitan, que se vos dicen que veñades, pois non soleis participar, porque entendo que pensáis que é unha cousa do Partido Socialista e IGV. Non traballamos, o sea, comprenderás. Os sábados non traballáis. Na Diputación os sábados non traballas. Que día foi a... A da muller foi a lunes. Un lunes. Sí. Pois traballamos, traballamos. Vale, a comida do colegio. Pois anda que non sería bonito que viñerandes a comer e estuverandes con toda a xente co colegio, é unha cousa de todos. Pois entendo que non.
entendo que non, pero bueno, que cada un está no seu. Eu entendo que se facemos unión, millor nos irá a todos. Agora mesmo estamos gobernando nós, e cualquier momento pode gobernar outro, pois hai que estar na comunidade, entendo eu, e deixarse de tanto partidismo, e tanto porque se facemos eso non avanzamos. Ya, perdona, como dice Tamara, el entroido del año pasado Tamén, pues o entroido foi o sábado. fue una tristeza que no participarais. Nin organizaba a no asociación importa. participaste. Quería matizar porque tanto Elisa como yo formábamos parte de los equipos de las anteriores grupos de gobierno, y nos consta que no se dio dinero, no se facilitó dinero ni para el entroido ni para el magosto, nunca. Es más, tuvimos en una ocasión en el que yo personalmente presenté una moción para que se facilitara un dinero al grupo de entroido, porque era el año que se recuperó el entroido y que estaban trabajando para los chocalleiros. Y se votó en contra y se quedó anulada. Entonces, bueno, pues quiero constar en acta. O sea, que esto pasó en esta sala, se votó, se traje la moción, se votó en contra, tal. Vale, eso es el pasado. Entonces, ahora estamos en otras, estamos en intentar ayudar, crear grupo, crear comunidad, hacernos partícipes todos y, bueno, este es nuestro objetivo. En canto propoñemos as subvencións nominativas, non nos propoñemos nin a intención de politizar nada, nin de levar protagonismo, propoñemos, oxalá, se pudera propoñer, pois, en vez de 500 euros, 1000 euros, un pouco máis, o Concello dá que dá, os orzamentos son o que son, acabades de ver e vedes as partidas como están. Cando os propoñemos é con aras a apoiar esas actividades da comunidade e que se sigan facendo moito máis, e que Vilar de Mos teña moitísima máis vida e que teñamos moitísima máis actividade festiva e cultural, que tamén nos fai falta. Sin nada máis, entonces, lóxicamente, eu entendo que se colabora es unha administración pública, sexa como sea a Xunta, como sea a Consellería de Cultura que se faga, constar, nada máis. Sin aras a politizar nada. Pero bueno, me imagino, o sea, creo que a quen lle debedes notificar é a presidenta da... Bueno, pero non está Eu creo que está formando parte partido do está, xa se lle dixo, está formando parte da directiva, está formando parte desta corporación. E a mí transmíteme que quen fai a carcelería é Sonia. Quero transmitirlo e xa vai a facer si fai a do entroido, pois que poña, que non lle costa nada, e cumplimos pois, coa transparencia que hai que cumplir. E xa está. Bueno. No, que teño preguntas. Eu cerraba. Venga. Sí, perdona. Loco, sí. Sí, días se puxeron os hinchables. Como? Que 2 días se colocaron os hinchables? Eu creo que xa había feito. Eu contesteiche. Non, igual sí, creo que sí. Espera, déxame buscar. Os hinchables eran 2 días para a ludoteca. Despois, o sea, os 2 días puxose un día en período de ludoteca e outro cambiose para o sábado, entendendo que todos os nenos que estaban na ludoteca podían acceder á piscina e dese xeito pois, abríamos máis o campo dos hinchables para todos. Sí, el 16. Sí, el 16. Sí, puxéronse un día de la ludoteca, un día durante la ludoteca, unha mañana, e despois puxose outro cando foi a festa de Vilar de Mos, fixémola coincidir pola tarde, porque entendíamos que os nenos da ludoteca teñan acceso a vir tamén á piscina, era a piscina gratuita para todos os nenos, os hinchables, entón despois fixémoslo así para poder chegar a máis número de nenos, coincidindo ca festa do San Roque, pois facíamos para que disfrutaran todos. Creo que che contestei, non? Che contestei eso no escrito. Anotei no aquí, igual non... Bueno, da igual, está contestado. Sí, vale. Puxeron en xullo e agosto. Vale. Non especificar os días. No. Vale. Con respecto á revista esta que fixestes o Concello, Sí. aparte deses, entendo que eses 3.200 son o convenio. No, con todo. As 850 revistas, Vale. o buzoneado de correos, todo, incluye todo, teño cifra, 3.206,50. Sí, teño por aquí, vale, con 50, vale. Sí, incluye todo. Nesa vai o buzoneado, correos e todos os gastos de facela e repartila. E despois un laudo. Sí. Vimos unha foto que colgache do
do calendario do Concello. Que creemos que é importante por un número de teléfono do centro de salud. E non está, pero Yo ano creo que está pasado incorrecto, tampouco. máis, che digo máis, hai un que está incorrecto e evidentemente unha vez que temos a tirada, Pero creo que ano de pasado feito nos dixeron que foi un error, errores que a veces se pasan, habíamoslo dito, que ese error, bueno, é verdad que me dixeron que nos volvían a imprimir outra vez, pero evidentemente entendo que, pois, bueno, este ano vai así, pero para o ano que ven, mellorar o cartel e por correctamente, pois eso, recoller o do centro de saúde, ben, O ano pasado tampouco estaba. Entón, para que nunca se puxo. no, porque se viu a faldilla que había. Eu creo que é importante Modelo, sí, porque home, sí, pero bueno, tamén entendo que máis ou menos todo o mundo pode ter o teléfono 112. bueno, pero Era unha facilidade, pero está claro é un que- dogo, sabes? Sí, sí. Bueno, que teñades en Sí, sí, e con toda a razón. Vale, algo máis? Bueno, pois damos por finalizada a sesión plenaria, agradecer aos asistentes que seades partícipes do que aquí falamos e decimos, porque creemos que é importante que os veciños e as veciñas teñan toda a información, agradecer tamén a Diario tamén a que nos está facendo a grabación, e, bueno, todos os asistentes, e quedamos para a seguinte, que será en xaneiro, non? Noviembre, en xaneiro, espera, bueno, para xaneiro, último, non? Viernes é o 27, é lunes, nos veremos o lunes, pues mira, non? Vale, o día 27 de xaneiro. Bueno, sí que quero dicir algo, para que quede, agradecer o traballo pois de todos e todas no día a día, tamén pois, o voso traballo, o voso e o dos traballadores deste Concello, porque evidentemente pois, fan unha labor pois, moi constante diaria, porque é unha administración ten muchísima burocracia, entón, pues, agradecer, e nada, desexarvos felices festas a todos e a todas, e que, bueno, se pasen no mellor posible, e que o ano 2025 veña con mellores cousas para todos. Así que Muchas nada. gracias. Felices fiestas a todos. Me pasas